Boas tardes a todos. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede dos borradores das actas das seguintes sesións. A acta da sesión ordinaria do día 27 de maio e a acta da sesión extraordinaria urgente do 28 de xullo. Vamos antes ao 27 do 5 de 2022, igual que cronolóxicamente é. Alguna obxección a acta? Votos en torno a favor da aprobación. E a segunda é o 28 de 6 de 2022. Vale, votos a favor. O punto número 3 é a aprobación definitiva se procede do cambio Dous. Como son dúas actas, se me pasaría ao 3. A aprobación se procede da conta xeral do exercicio 2021. Pero teñen que ter documentación da conta xeral. Non sei se teñen alguna cousa que preguntar, a cronoloxía xa o saben, porque de logo está detallada na proposta de acordo do pleno. E vou a ler os acordos. Primeiro, aprobar a conta xeral do exercicio 2021. O segundo, render a conta xeral así aprobada toda a documentación que integra a fiscalización do Tribunal de Contas e Consello de Contas, tal e como se establece no artigo 212.5 do texto respondido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado por Real Decreto. Alguna cousa que comentar? Votos a favor da aprobación da conta xeral? O punto número 3 agora da aprobación definitiva se procede do cambio da forma de xestión dos servicios de axuda no fogar, modalidade de libre concorrencia. Xa vou directamente aos acordos, dado que isto foi tratado na comisión, dictaminado, ademais de que xa foi tratado en outra comisión, en outro pleno. Acorda, primeiro, considerar que a forma máis aceitada para a xestión de servizo de axuda no fogar, modalidade de libre concorrencia, por os motivos expresados na memoria justificativa elaborada pola Comisión de Estudo é a seguinte: xestión indirecta mediante a celebración dun contrato de servizos onde non se transfire o risco operacional ao contratista, senón que é asumido pola Administración. Segundo, aprobar definitivamente a modificación da forma de xestión do servicio de axuda no fogar, modalidade de libre concorrencia, de acordo con a memoria justificativa. Terceiro, publicar o presente acordo para xerar coñecemento no tabuleiro da sede electrónica no boletín oficial da provincia. Alguna observación? Vale, votos a favor. O punto número 4, ratificación se procede da resolución da alcaldía número 311 do 6 de xuño relativa ao cambio de aplicacións na modificación de crédito 14/2002. Tamén foi explicado pola técnica na comisión en principio foi dictaminado primeiro en realidad é unha resolución da alcaldía que hai que traer a pleno para que o pleno tome conhecimento e o vote. Primeiro, ratificar as aplicacións orzamentarias nas que se dota crédito coa modificación de crédito 14/2002, que serán as seguintes. Están no cadro. E segundo, someter esta resolución a ratificación polo pleno corporativo na vindeira sesión que tiña lugar, que é esta. Se saben en que consistía, que se fixe modificación porque non tiñamos prazo, pero despois cando se pasou a contabilidade, pero non deixaba o se calguí, non estaba en coordinación as aplicacións co que tínhamos que facer, non era posible meter eses datos aí. En contacto a Diputación e Intervención conseguiuse facer deste xeito que agora traemos aquí a someter a votación do pleno. Se fixo a resolución e o temos aquí. Votos a favor? En contra? Abstencións? Punto número
5, do orde do día, a resolución se procede do recurso de reposición interposto contra a aprobación definitiva da RPT. Todo o proceso da RPT desde fai xa anos, desde 2020 que se iniciou, xa sometemos na comisión informativa, no pleno anterior, e agora si é necesario, tal cual manda a lei, incluso nos sempre transparencias e comunicou aos sindicatos. Antes tuveron entrevistas para a empresa que fixo o RPT, os traballadores. Despois, estou resumindo para non estar enumerando cada unha das cousas que se fixeron. Tivemos varias mesas, que se invitou aos sindicatos, a todos a lei manda que sexamos que teñen representación entre os traballadores no Concello, o que se fixo a invitación extensiva a todos os sindicatos. Tiveron todas as reunións, se pasou, se aprobou, non hubo en aquel momento, solamente hubo unha obxección, que era porque non se incluía as traballadoras do centro de día. Despois xa a propia legislación, antes da aprobación de resolver as alegacións que houve, xa nos obrigaban a facelo porque cumprían os requisitos para que a antigüedade que levaban como laborais. Pasamos a aprobación inicial, agora ven a definitiva, e este recurso que xa se comentou onte, e que o que fixemos foi pedir un informe á empresa redactora da RPT. O informe está aí, e baseándonos nese, resolvemos, non? E os acordos son os seguintes: desestimar o recurso de reposición presentado polo traballador de acordo co indicado no informe de data 7/7 emitido pola redactora da RPT, cuxo contido se incorpora como fundamentación a este acordo. O contido do informe o teño na documentación, o teño aquí. Votos a favor, abstencións. Punto número 6. A aprobación se procede do REC 11/2022. Hai un grupo de facturas que entraron neste ano, pero que son de gastos realizados o ano anterior, lo cual temos que traelo a REC, a un recoñecemento. Os acordos son vistos os justificantes de gasto que se relacionan, segundo, visto o informe de Secretaría de Intervención, os gastos son, as 4 facturas suman 2.229,8. Terceiro, vista a memoria justificativa da alcaldía dos anteriores gastos realizados e incorporado ao expediente. 4, existindo a necesidade de proceder á aprobación dos anteriores documentos justificativos de gasto. Tomamos os seguintes acordos. Primeiro, aprobar, dispor e recoñecer as obrigas por recoñecemento extrajudicial de créditos dos documentos justificativos de gasto antes indicados. Segundo, ordenar o pago dos justificantes de gasto relacionados segundo as disposicións da Tesorería. Terceiro, dar conta do presente acordo de intervención Tesorería do Departamento Contable para a súa tramitación a efectos oportunos. Algún comentario? Votos a favor? No punto número 7 da orde do día, a aprobación se procede da adhesión ao Plan Permadecor da Diputación da Coruña e Delegación de Competencias. Xa comentamos na comisión formativa que era o plan antifraude, que se exixía todos os tres plans que están saindo de Europa para non exixir, entón hai que adiantarse. Cando estábamos preguntándonos por isto, chegou da Diputación, aprobouse na Diputación o plan, que foi na mesma semana, e xa collemos os modelos que ten, como aí xa os digo, que ten a Diputación, e adoptamos os acordos que adherirse
o Plan Xeral de Prevención de Riscos e Medidas Antifraude da Diputación da Coruña, Premadezor, aprobando todos os seus documentos e formularios. Segundo, delegar á Deputación de Coruña todas as funcións e competencias referidas á aplicación do Premadezor. Análise previo de riscos, uso de cambio de goberno de denuncias, instrucción e resolución dos procedimentos administrativos e sancionadores derivados da aplicación deste plan, mesma competencia para a xestión recadatoria dos ingresos do dereito público resultante, aceptando as bases aprobadas polo Pleno da Deputación da Coruña, co seguinte contido que non vou a relatar, que o temos todos e o outro día o tratamos na comisión informativa. Está, solamente esos dous, vale. Logo tamén empeza con primeiro, segundo e seguinte. Esos son os acordos que tomamos, adherirnos e delegar na Deputación todo o control e de todo o que se pode comprender, según as bases que aparecen. Algo que obxectar? Non. Votos a favor? O punto número 8 do orde do día é a aprobación inicial se procede da ordenanza de administración electrónica do Concello de Lousán. Bueno, como vostedes saben, o Concello de Lousán xa no 2014 aprobou a súa ordenanza de administración electrónica, pero dende esa cambiaronse leis, cambiaron moitas cousas a todos os niveles xurídicos e tamén técnicos, o cual tiñamos que cambiarlo e a Deputación puxose en contacto con nós para que o fixéramos canto antes, non? Todos os acordos que se toman son, primeiro, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza de administración electrónica nos termos que figuran no expediente coa redacción que se recolle no anexo a este acordo. Segundo, abrir o período de información pública por un prazo de 30 días hábiles cun anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro da sede electrónica do Concello. Terceiro, no caso de que non se tivese presentado ninguna reclamación ou sucedencia, entenderase definitivamente adoptado o acordo que até ese momento era provisional. Cuarto, unha vez que o acordo provisional se lea definitivo, de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor da taxa e da ordenanza fiscal reguladora terá lugar cando se publique completamente o seu texto no BOP e transcorra o prazo previsto no artigo 65.2 da Lei 7/1975 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local. Alguna observación ou comentario? Votos a favor? O punto número 9, aprobación inicial, se procede da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servicio de punto de atención á infancia. Bueno, nós temos unha ordenanza, pero sabemos que hai que incluir a gratuidade dende decembro do ano pasado nese servizo por parte da Consellería da Comisión de Galicia, pero temos que incorporar a nosa ordenanza e tamén os prezos estar en consonancia cos que das escolas infantís da rede da Xunta. Por iso a modificamos, facémoslo canto antes de que o curso empece en setembro xa ter todo isto en vigor, non? Os acordos son, primeiro, prescindir do trámite de consulta previo definido no artigo 133.1 da Lei 39/2015 de 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas por aplicación do mesmo artigo 133.4 aos termos ante unha modificación que non impón obrigas relevantes aos destinatarios e regula só aspectos parciais dunha materia. Segundo, aplicar a tramitación de urxencia ao expediente administrativo ao vello do artigo 33 da Lei 39/2015 de procedimento administrativo común das administracións públicas por existir razóns de interese público que así o aconsellan. Terceiro, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por a prestación do servicio do punto de atención á infancia que quedará redactada do seguinte xeito. Como a tabla extensa, e vostedes a teñen, si queren a ler. Non, por mí non. Bueno, por nós, perdón. Sí. Cuarto, abrir un período de información pública por un prazo de 15 días hábiles con anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de edictos do Concello.
Quinto, no caso de que non se tivese presentado ninguna reclamación ou suxerencia, entenderase definitivamente adoptado o acordo que até ese momento era provisional. E sexto, unha vez que o acordo provisional se leva definitivo, de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor da modificación da ordenanza terá lugar cando se publique completamente o texto da modificación no BOP. Algún comentario? Nada. Votos a favor? No punto número 9 do día, aprobación se procede do cambio de data do pleno ordinario de setembro. Bueno, este pleno coincidía, era o día 29 de setembro, que coincide con día festivo no Concello, que é o Venres de San Roque. E despois, o que di, xa saben, que pasaría ao día anterior. E o día anterior é o día que acaba as vacacións, pois a Secretaría Interventora, perdonen todos, os presentes e os que non están presentes. Entonces, o que facemos é trasladarnos, e acordamos no pleno, ao venres seguinte, vale? Que é o 7 de outubro de 2022. Que é o que acordamos agora, modificar a data de celebración do pleno ordinario do mes de setembro de 2022, que debería ter lugar 29 de setembro, fixada para o seguinte venres, día 7 de outubro de 2022, mantendo o seu carácter de pleno ordinario. Segundo, publicar o presente acordo na sede electrónica do FEI no Boletín Oficial da Provincia para xerar coñecemento de calquera interesado. Alguna obxección? Nada, xa comentamos na comisión. Votos a favor? E agora, punto número 11, aprobación se procede da moción do PP da Partido Popular de medidas urxentes en defensa das familias e economía. Xa teño a moción. Os 9 folios, non? Sí, por eso. Moción do Grupo Municipal Popular para propoñer ao Goberno de España un plan de medidas urxentes e extraordinarias en defensa das familias e a economía española. O Grupo Municipal Popular no Concello de Ousame, de acordo co disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, desexa levar ao Pleno a seguinte proposta de moción. Disposición de motivos. As políticas económicas que van desempregando o Goberno de PSOE e Podemos desde finais do ano 2018 non están a servir a España para converser en desenvolvemento económico coa media da Unión Europea. De feito, os indicadores evidencian un atraso na saída da crise e mostran un agravamento de maneira lenta pero continua e sistemática, e é aquí o risco dos desequilibrios macroeconómicos que sitúan as finanzas públicas nunha posición cada vez máis vulnerable, segundo o informe anual do 2021 do Concello Fiscal Europeo independiente que asesora a Comisión Europea, reducindo a marxe de actuación das administracións públicas para apoiar a dinamización económica e o emprego. A economía española se mostraba signos de retardación, especialmente desde o segundo trimestre de 2019, registrando ao pecho do ano un crecemento do 2,1%, 2 décimas menos que en 2018, que era o 2,3%. Durante 2019, o PIB per cápita de España afastouse da media da Unión Europea, dos 27 da Unión Europea, ao pasar do 85% sobre a media en 2018 ao 84,4% en 2019. Tendencia que tamén se observa se se consideran os datos en termos de paridade de poder adquisitivo. A súa vez, no 2019 iniciouse un empeoramento dos desequilibrios nas contas públicas españolas, rompendo a tendencia de reducción do déficit iniciada en 2013. Desta forma, registrouse un déficit do menos 3,06% do PIB, superior ao do ano 2018, que era do 2,59%. No 2020, ano de irrupción do Covid, a economía caeu un 10%, unha caída 4 puntos porcentuais maior que a media registrada na zona euro, que era do 6,4%.
Ademais, España pechou 2020 con déficit do 10,27%, o maior entre os países da Unión Europea que de media registrou un 6,9% do PIB. A débeda pública española posicionouse na cuarta maior da Unión Europea, alcanzando un 120% sobre o PIB. En 2021 as economías rebotaron, registrándose un crecemento do PIB na zona euro do 5,3%, pero o crecemento en España foi do 5,1%, 2 décimas menor, a pesar de que o noso país sufriu unha caída un 40% maior que a registrada na zona euro o ano anterior. Frente ao dato registrado de crecemento do PIB español en 2021 do 5,1%, a previsión inicial do Goberno, reflectida no Plan Orzamentario de 2021 a outubro de 2020, era do 9,8%. O desvío é de 4,7 puntos porcentuais. O déficit en 2021 sitúase no 6,87% do PIB, un dos maiores rexistros da Unión Europea. Este elevado déficit produce a pesar de que os ingresos se han incrementado en 61.458 millóns de euros, segundo as declaracións da propia ministra de Facenda. A débeda pública sitúase ao cuarto trimestre de 2021 de máis de 1,4 billóns, un 118% do PIB, quedando nunha posición vulnerable a un aumento de tipos como consecuencia das medidas monetarias do Banco Central Europeo para conter a inflación. Segundo Funcas, cada medio punto de crecemento dos tipos de interese podería supoñer un costo para o Estado entre 3.000 e 4.000 millóns de euros de intereses adicionais. De feito, a Reserva Federal de Estados Unidos e o Banco de Inglaterra se están reaccionando con subidas de tipos. Mentres tanto, na contorna da Unión Europea, a pesar de que ainda non empezou o proceso de subida, e sí que xa comenzou, xa subiu medio punto, as finanzas españolas anotan as tensións dos mercados de débeda. A rendibilidade do bono español a 10 anos subiu por encima do 2% por primeira vez desde 2015. A prima de risco do bono español respecto ao boom alemán volveu a escalar por encima dos 100 puntos básicos. En recentes colocacións de letras a 12 meses por parte do Tesouro tivouse que pagar aos investidores por primeira vez en 2 anos. Por iso, tanto a AIREF como o Banco de España e a propia Comisión Europea recomendan un proceso de consolidación fiscal en canto a situación económica o permita. Mentres tanto, o Goberno actualizou ao fin as súas previsións para 2022. Acaba de reducir a previsión de crecemento do PIB do 7% ao 4,3%, máis acorde co esperado por todos os servicios de estudos. España será o único país europeo que non recuperaría en 2022 o nivel económico previo á pandemia. A economía non recuperou aínda nin o nivel de actividade nin de horas traballadas previo ao estallido da pandemia. Os últimos datos do Banco de España, anteriores á actualización do Programa de Estabilidade de España, estiman unha reducción de case un punto de previsión de crecemento para o ano 2022, que quedaría en só un 4,5%, unha inflación do 7,5%, aunque implicaría que só a finais de 2023 recuperaría esa perda de PIB derivada da pandemia. Ademais, desde principios do ano 2021, ven observando un crecemento da inflación, foi o oitavo país da Unión Europea con maior inflación, 6,6%, afastado da media da eurozona, que é do 5%, e da Unión Europea, 5,3%. A inflación agravouse en 2022, registrándose xa en febreiro de 2022, anterior ao comezo da invasión de Ucrania, un crecemento de inflación anual do 7,6%, e do 3% no caso da subsistente. É alarmante en marzo con un incremento anual do 9,8% e que se mantén nunha taxa do 8,4% no mes de abril. Uns datos de inflación subsistente, sen enerxía e sen alimentos, en aumento chegando xa ao 4,4%. Estes datos os estuvaron dando datos máis actualizados, que non sei se estuvaron seguindo hoxe, pero bueno, un punto máis que en marzo, o que indica que o aumento de prezos pero manteñen esta tendencia. O que indica que o aumento de prezos enerxéticos está a trasladarse ao conxunto da economía. Non é certo que a nosa inflación sexa similar ao dos nosos veciños, países da nosa contorna inmediata, como Francia, 4,8%, Portugal, 7,2%, Alemanha, 7,8%, Italia, 6,2%. Teñen unha inflación elevada, pero máis contida que España. A situación na que se atopa España, moi afastada dos países da nosa contorna, implica a necesidade de adoptar medidas urxentes para paliar esta circunstancia. A súa vez, a inflación está a impulsar un incremento da recaudación que está a registrar máximos históricos, como se quedou evidenciado os datos de recaudación de 2021. Esta tendencia intensificouse no 2022, dado o aumento da inflación de feito.
A IREF, no informe de abril de 2022 sobre os orzamentos destaca que as tensións inflacionistas serán no moi curto prazo un efecto positivo e automático de incremento da recaudación, especialmente no IBE. Aproximadamente cada punto de inflación adicional supón algo máis de 2.000 millóns de recaudación adicional. De feito, a previsión do incremento de recaudación para todo 2022 por o peche de 2021 é de 8.967 millóns, 232.352 millóns previstos para 2022 frente aos 223.365 contabilizados en 2021. Pero só nos 3 primeiros meses de 2022 se recaudaron 9.219 millóns de euros máis que nos 3 primeiros meses do ano 2021. Isto é un 20,25% máis. No propio informe mensual da Axencia Española da Tributaria, indícase nas páxinas 7, 8 e 9 que boa parte do aumento da recaudación en IRPF débese ás tensións inflacionistas, á subida do salario medio, un 2,5% nos 2 primeiros meses do ano, punto e medio máis que no 2021. Incremento que probablemente estea a reflectir o traslado aos salarios do repunto inflacionario que comenzou a metade do ano pasado e que conleva tamén un aumento do tipo efectivo que tamén se traduce en máis ingresos. E tamén en IBE. A marxe desas circunstancias, a tendencia nestes últimos meses é clara e caracterízase polo extraordinario crecemento do gasto suxeito ao imposto, que en termos de da forma en que se liquida o mesmo, tradúcese en fortes incrementos en vendas e compras, en ambos os casos na contorno do 30% desde novembro, justificadas en parte polas subidas de prezos dos últimos meses. A inflación está a provocar, dunha parte, unha pérdida no poder adquisitivo das familias por encarecemento dos produtos de consumo e deteriorando a competitividade ás empresas ante o incremento do custo dos insumos e a tensión ao custo laboral, que provoca a súa vez efectos de segunda rolda, o risco de reducir as marxes empresariais ou a capacidade de investimento dos agentes económicos. E, de outra parte, aumenta o custo fiscal ante o aumento do tipo efectivo en IRPF e polas saídas de prezos dos últimos meses en IVA, como destaca o informe de recaudación da Axencia Española, a Agencia Tributaria. Por tanto, as familias e as empresas empobrécense coa inflación, unha polos efectos do aumento de prezos e a outra polo efecto sobre a fiscalidade que aumenta a carga impositiva. Doutra parte, o deseño unilateral do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia por parte do Goberno da Nación, sen contar de maneira real e efectiva cos agentes económicos, nin co resto das administracións territoriais, está a poñer en perigo o aproveitamento desta oportunidade histórica de transformación económica. Nunhas semanas chegarían a España 31.000 millóns procedentes da Comisión Europea, pero en 2021 o impacto foi prácticamente nulo, polos atrasos na execución, segundo a IREF. En 2022 non se observan grandes avances, máis aló das transformacións interadministrativas coas que maquillan os datos. Ante a Comisión, a vez que se pretende converter as comunidades autónomas e concellos en meros xestores administrativos con pouca marxe de actuación para corrixir as decisións adoptadas polos ministerios, segundo o segundo informe de seguimento dos fondos NGEU para España, da COE, o cálculo actual respecto á execución real dos fondos NGEU, xestionados directamente polo Estado, é de 805 millóns de euros. 5 dos 3.000 que xestiona de maneira directa, isto é só un de cada 4 euros chegados a Bruselas. En todo caso, trátase de estimacións, xa que non é posible coñecer un dato certo de execución real, dado que non hai transparencia, tal e como ven denunciando a propia COE, así como a IREF, o Banco de España ou a FEDER, tendo en conta que actualmente non existe unha fonte oficial que de maneira centralizada recolla os datos integrados e detallados respecto da chegada finalista de fondos ao tecido productivo, como se teñen outros países como Suecia, Francia e Portugal. Esta información existe, pero non se publica. Esta información existe, pero non se publica. E a prova está en que nun dos informes publicados pola IREF no mes de outubro de 2021 destácase que a IGAE ata o 31 de agosto dese ano tiñase que ofrecera o dato de execución efectiva do plan por un montante de 104 millóns de euros, pero a partir de aquí deixou de publicarse este dato.
Ante a actual situación económica de España e conscientes da nosa responsabilidade como alternativa de goberno, o Partido Popular, en colaboración con diferentes da sociedade civil que colaboran